Ferrol é a capital da vasectomía do mundo, e ora é, lamentablemente, a capital do cancro de pulmón do mundo. E esas cousas son de máis relevancia das tonterías que pode decir eu. Se queren falar do noso país, tamén os gobernantes propios teñen que ver que hai cousas que temos que resolver, que nada máis que nos pasa a nós, non? É unha persona correctísima, educada, unha persona seria, e ten un programa de humor fabuloso, pero ten un programa de transmisión de ideas sociales e políticas fabuloso. Eu iba ali a pasalo ben, me atopo nunha situación con que ninguén contaba, eu supoño que tampouco Buenafuente contaba. Ali se crea un ambiente positivo, estás ali encantado da vida. Entón, eso se sale por aí. Despois que se me senta ali no banco xa de xente que pasou por ali, pois farei no malísimamente mal. Bouza maior, pero hai un rótulo ali arriba que nos costou, verdad, conseguilo. Mira que nos costou tempo conseguilo, non tiñamos nin rótulo ali. Pero, bueno, ahora vamos a pelearnos polo camiño. Temos que buscar a maneira de amañar este camiño, de que nos amañen o camiño, claro. Sobre todo ala arriba, que te pasa a pegar un porrazo ali, que bueno, que non. En Nerea que ten que ir á escola, ten que facer verdadeiras maniobras de rally ali arriba, así que non. Entón, ahora xa empezamos coa luz, xa nos soterraron a línea aí. Que eu me vin, cando chego a casa, bueno, anduven por aí unha semana, non me enterei, pero claro, me enterei un pouco cando vou por un pobo que se chama, eu que sei, dos povos estes da costa catalana, todo o mundo falando en catalán, ali entede, solamente interrumpen o catalán dun grupo de xóvenes para decir, oh, aí va el cachondo de Buenafuente, alá por a 1200 kilómetros da miña casa e a 150 de Barcelona, digo, ou nunha gasoliñeira, lo acabo de ver usted en un vídeo. Non fai falta berrar para que se nos escoite. Só cun sorriso imos sintonizar. Non fai falta ter presa para chegar. Nos anos 80, pois vimos que non podías, lle pedía a túa compañera diante tú ou ti un anticonceptivo ao médico e casi chamaba a Garda Civil. E logo a Iglesia decía que te excomulgaba. Entón, que pasa? Que empezamos a ver, pois hai unha cousa que se chama vasectomía, ostras, non? Eso que é? Pois mira, un corte aí, como? Pois isto é útil. Tiñamos a estrutura, digamos, familiar, se pode decir así, planificada. Boa, mira, se acabou isto de andar estropeando colchós, se pode decir estropeando colchós, ou tonterías destas, pois non sei como explicalo. Bueno, pois 500 compañeros da miña empresa fixeron a vasectomía na miña casa, na mesa da cociña, con todas as garantías sanitarias, porque eso é unha operación moi sinxela, para que, claro, os instrumentos do poder pois, magnifican eso, non? Castrados, non sei que. Algún me chegou a insinuar por aí nun programa de radio, e se le cambiou a voz. Home, pois non, iba a cantar ópera, iba a ser Farinelli, ou sabe Dios, pero non. Entón participamos en todo, en Ferrol, as enfermedades derivadas da reconversión naval, creamos, colaborei, porque xa existía cando eu tuve esa necesidade, un centro de psiquiatría comunitaria, extrahospitalaria, participei en algo que era medicina social, estuve relacionado con, porque te tocaba esa forma de vida. Ahora se pretende que a xuventude se meta máis no botallón, se meta no maquinito, que os gobernantes son outros sin ti. Aquelo de todo para el pueblo, pero sin el pueblo, non sabes? De onde arranca o nacionalismo galego, aqueles, o compañeiro, en 1975, vou a coller o autobús que traballei en tempo de estar despedido da Bazán, traballei na térmica das Pontes, a construcción da térmica das Pontes. Collemos o autobús a 6 da mañán na Plaza de Armas, acababan de asesinar a Moncho Reboiras. Nacionalista, usted é nacionalista, mire, chámelle despois o que queira. Pero quero o meu país, quero desenvolver a miña vida aquí, quero que o meu neto teña un posto de traballo aquí, e quero que aquí nos respeten estar en pé de igualdad. Con eso, ao final, chámelle usted o que queira, como se é marcianista, de Marte. Bueno, pois moi ben.
Nos non nos repercute 110 km por hora, pero que é 110, si vas a máis de 50 por aí e te pegas un golpetazo que te quedas frito. A nos non nos influye que os trenes de cercanías baixen o 5%, se non os temos. Solo falta que o Ferrol Coruña, que tardamos 1 hora e 3 cuartos, que anda para atrás, para diante, alá en Betanzos, pois suba, pero si te tiñan que pedir perdón e pagarte, levarte, pero xa nos lees cousas que... O colmo xa dos colmos é que se paren os xenéricos porque o resto do Estado non o ten, que se paren todos os trenes porque Galicia non os ten, que se pare a construcción naval porque Ferrol non o ten, que se pare todas as centrales por aí porque non temos o decreto do carbón nos machaca, que se pare o mundo porque nos estamos 3 pasos para atrás. As novas xeracións, isto é educación, é formar as nosas xentes no amplo espectro da democracia, do nacionalismo, en esa visión anterior, que isto é un país que hai que defender. Que isto se chama nacionalismo, porque chamen o que queiran. Quédase conta que eu son tataraneto de un bazanero, neto de un bazanero, fillo de un bazanero por parte de pai e nai, que dicir, nos preparaban na escola pública para ser traballadores da Bazán, e iso foi o que me marca o resto da vida, porque teño a sorte de entrar por oposición, daquela había... como agora, como sempre, como para entrar nunha empresa que ten un futuro e entrar nunha empresa pública desas características, pois teño a sorte de entrar en Bazán con 14 anos. Pero Bazán era Ferrol, era Caranza, que era onde vivín e onde me fixen pois casi un home. Entón, claro, eso marca o presente e o futuro, que eu entro con 14 anos a Bazán, xa sabían que ano me iban a xubilar e casi canto diñeiro iba a gañar, porque había un fondo interno de pensión, porque había unha estrutura social dentro da empresa. Dalí se salía formado en... Home, tamén coa formación del espírito nacional, só que eso sí que lle saleu rana, esa... Quer dicir, facíamos os mellores barcos do mundo, pero esa asignatura non foron capaces de introducila dentro dos cerebros de xente pois, con unha cultura básica. Eu entro no ano 63, no 67 remata a formación profesional dentro da empresa, ese sí que era un modelo de formación profesional dentro das empresas, é un luxo asiático que, bueno, que xa non... Borro de asiático, non están os tempos deste tipo de referencias, non? Entón, no 67, cando xa me van a facer operario, digamos, a profesional, xa con un incremento salarial e tal cual, vexo un ano antes que despiden o curso anterior, era a primeira vez que iso acontecía, non? Entón, claro, xa nos puxemos as pilas, casi todos o sostén económico, porque casi todos tiñamos un perfil similar, os pais bastante vedentaos, os pais enfermedades endémicas, eu era xa morrera meu pai, miña nai peleándose pola vida, fregando os portales de quen a podía contratar, bordando os escudos en ouro da bandeira de España, que tiñamos un cuartel enfrente. Despois do ano 68, con esa reincorporación, pois sempre perseguido, sempre tal, pero eu sempre alumno daquela xente que deu a vida, moitos deron a vida, a xente volcou a súa vida pola defensa das liberdades, e se pode falar sin ningunha duda, porque había que poñer en valor aquela xente, pois eu que sei, Paco Filgueiras, Paco el Negro, eu que sei, Rafael Pillado, xente do movemento obrero de Bazán, que, bueno, foi, eu teño que, non podo, en fin, é dicir, por moitas veces que dei as gracias daquelo, pois eran poucas, porque a sociedade non paga correctamente, porque os que colleron o resultado das libertades foron outros. Fun despedido no ano 72, porque nada máis que me deixei ir, no sentido de que tiñas que participar. O elemento clave é participación, todo o mundo participábamos, o sea, non podía ser de outra maneira, tiñas que vivir o teu momento, non podes agocharte ali detrás dunha máquina, que era un movimento obreiro. As primeiras comisións obreiras son un movimento obreiro, sociopolítico, asambleario, de clase. En que quedou aquilo? Esa sería outra pregunta que, se non me faz mellor. Sindicalista, eso se creou moito máis tarde, que son profesionais de eso, pero eu non. O meu salario se derivaba de unha empresa que por lei tiña que habilitar horas e salario porque era representante dos traballadores e das traballadoras. Mercamos aquí o que estábamos certamente
en Ferrol me desactivan de casi todo, me desactivan da empresa, unha longa enfermedade que padecín, coincide coas edades da presubilación, pero o meu caso foi unha enfermedade aí que me tuvo un pouco mal. É algo con unha incapacidade, decidimos buscar unha vida que nos enchera máis. A miña compañera fai o esforzo porque ten que ir a traballar todos os días. E dimos con isto que ten un componente extraordinario, que é os veciños que teño. Iso é extraordinario. E despois que isto daba para ter unha vida así, pois, dunha calidade de vida boa, non? Boa. E hoxe temos, gracias a que o Concello tamén fixo un esforzo importante, situou a San Sadurniño xa nos concellos que van pelexan por unha calidade de vida dos seus veciños. Temos internet, subvencionado unha placa solar con as axudas que nos van concedendo, porque o Concello se molesta e se move para eso. Bueno, pues temos calefacción, queimamos toda esta leña de limpar montes, reciclamos cun compostero que temos ali, as nosas ovellas tamén participan en poñer a nosa aldea como se merece, sin grandes esforzos. E bueno, pues é outra forma de vida. Non estamos tan lonxe dos centros xa comerciales como é as Pontes e Ferrol, e bueno, pues que máis se pode pedir, non? Pero realmente uno non se aílla do resto da sociedade, non o fixen nunca e tampouco agora, pero isto se ten que transformar porque as nosas aldeas, que é o país, eso non hai que quitalo, hai que potencialo, se os terreos sirvan tamén para que os nosos fillos podan facer unha casa, eso de que se recalifique un terreo solamente para unha fileira de chalecitos que logo veñen ao solo fin de semana. Pois non, aquí me teñen que permitir facer unha casa para que miña filla poda vivir en ela, para facer unha economía de supervivencia, quer dicir, isto é para uso e disfrute, para comer o produto que ti podas sacar para arriba, e sobre todo é para min, quer dicir, se aproveita ben o sol, se tapa eso, e hai aí un sitio de lectura para ter. Saquei o sofá porque me daba un pouco de vergoña que me viran dentro do invernadero un sofá. A mí non me importa que houbera xente de outras ideoloxías, pero pensando que tes un país que defender, non me cabe na cabeza de que non se poda defender o propio, non? A xente do mar, que a Unión Europea lles están metendo uns estacazos de medo aos nosos labregos que ainda quedan,